Bo día a todos. Hoxe iniciamos unha viaxe musical e unha viaxe máxica que nos levará por sitios escuros e misteriosos. Esta obra é un fragmento da Viaxe de Inverno. Dinos, Lucía, que é Viaxe de Inverno? É o ciclo de Lieder máis destacado de Schubert. O Lied, en plural Lieder, é un xénero musical para piano e voz que se desenvolveu no período do romanticismo e busca unha perfecta armonía ou unión entre poesía e música. Polo tanto, o texto é moi importante nestas composicións. De que trata este ciclo, Yusin? Trata da soidade e da viaxe polo interior e exterior do ser humano. Estes poemas de Wilhelm Müller amosan unha agónica viaxe cara ao interior do artista romántico, un artista que viaxa desolado polo inverno sombrío e permanente do amor non correspondido e que só pode acadar a paz grazas a unha morte doce. E isto queda reflectido na música? Sí, xa que Schubert expresa nesta peza claramente un sentimento de ausencia e dor a través de recursos musicais sinxelos. Ben, agora imos repasar outra viaxe. Neste tempo de Nadal, no que esperamos con ilusión a chegada dos Reis Magos, aproveitamos para saber un pouco máis acerca deles. Sabemos que son 3. Lola, deuse sempre este número? Baralláronse moitos números, 4, 8, 12 e ata 60. Pero foi Orígenes no século III quen fixou este número. Algo parecido pasou cos seus nomes, non si, Lorena? Pois sí, agora falamos de Melchor, Gaspar e Baltasar, pero estes nomes aparecen por primeira vez nun mosaico de San Apoloner Nuovo, en Rávena, no século VI, e tamén nunha obra do historiador Agnello, Pontificales Ecclesiae Ravenates. Pero nese mosaico non hai ningún rei negro. A primeira vez que aparece Baltasar negro é no tríptico da adoración dos Reis Magos del Bosco. Como chegaron ata Belén? Hai varias hipótesis sobre o que poido ser o austro que os guiou. Hoxe parece haber un acordo en que se tratou dunha nova de Kinker bautizou como Do Aquilae e que xa fora observada por astrónomos coreanos e chineses. Acabamos de escoitar outro fragmento da Viaxe de Inverno de Schubert. Contanos, Elia, quen é Schubert? Franz Schubert foi un compositor austríaco de principios do romanticismo musical. Destacou polos seus Lieder, como os que compoñen este ciclo, pero tamén é recoñecido por obras como a Serenata, a Sinfonía Inacabada ou o cuarteto de corda A morte a doncela, entre outras. O fragmento que acabamos de escoitar titúlase Bágoas xeadas. Por que? Porque, como dicía Yusin antes, o poema remite a tristeza do camiñante que se manifesta nas bágoas,
unhas bágoas frías e xeadas como o inverno sombrío que rodea a súa ánima. E este estado de inquietude queda reflectido na música con cambios dinámicos, sons graves e un acompañamento do piano repetitivo e en picado que reforza esa sensación de tristeza. Ben, agora volvemos ao tema dos Reis Magos. Que foi dos Reis Magos despois de mortos? Gabriel, cal foi a súa derradeira viaxe? Cando morreron en Saba, actual Terán, os seus corpos foron enterrados no mesmo sarcófago, o que podería suxerir que eran familiares. A lenda conta que Santa Helena levouse os seus restos ata Constantinopla no século IV, ata que foron levados a Milán. Cando o emperador Federico Barbarroja atacou a cidade no 1162, os osos dos Reis Magos foron levados a Colonia, Alemania. Transportaron os seus osos no 1164 e, pouco despois, construíuse unha igrexa para adorarlles. Agora imos escoitar outro fragmento da Viaxe de inverno de Schubert. Como dicíamos antes, Schubert foi un compositor do romanticismo. Que é o romanticismo, Dani? É un período da historia musical que abarca case todo o século XIX. Neste período son importantes a liberdade e a individualidade do artista. En estes líderes, Schubert recolle algún dos temas principais do momento, como o desamor, o destino adverso ou a identificación coa paisaxe. Este fragmento titúlase Lume Fatuo, que nos transmite Schubert coa referencia a estas luces pálidas que proveñen do proceso de putrefacción de algunhas sustancias. Neste fragmento, o camiñante acaba perdido nas montañas por seguir este lume fatuo, e pensa na morte. Schubert emprega un tempo lento, en algúns momentos a música recorda unha marcha fúnebre. En toda a peza, a textura e o estilo vocal son sobrios e contidos, e a música en xeral transmite unha sensación de misterio e desacougo. Gracias, Dani. Escoitamos agora Lume Fatuo da Viaxe de inverno. Aínda non falamos da viaxe principal dos Reis Magos, a que os leva ata o portal de Belén, da que nos vai falar Sofía. Crese que houbo 3 posibles rutas que seguiron os Reis Magos ata chegar a Belén. O máis probable é que esa viaxe coincidise coa ruta do incenso. Esta última partía dende Exipto ata a India, pasando por Oriente Medio. Ten 2000 anos de antigüidade e mide 2400 km, o seu percorrido duraba 6 meses. Transportábanse produtos como incienso, especias exóticas, mirra, olivano e sales. Foi nomeada Patrimonio da Humanidade pola UNESCO en 2005. Os gregos e os romanos fixeron desta unha ruta marítima cando decidiron comerciar entre eles. O incienso era como un perfume que se empregaba en ceremonias religiosas para purificar o ambiente debido á presenza de olores violentos tras as grandes concentracións de persoas nun mesmo lugar. Tamén tiña fins terapéuticos e espirituais, xa que era unha substancia olorosa que chegaba aos deuses a través do fume, alonxando así os espíritus maléficos. Para rematar a viaxe de hoxe, volvemos a Schubert, aínda que con unha música máis acorde con estas datas. Que imos escoitar, Lucía? A peza titulada Ave María, e de paso queremos facer unha pequena homenaxe a unha gran cantante falecida hai pouco. Sí, a potente voz de Jessie Norman apagouse o 1 de outubro deste ano. Foi unha soprano recoñecida como unha das mellores voces líricas da segunda metade do século pasado. Despedímonos, pois, coa Ave María de Schubert na voz de Jessie Norman.